O Relámpago Taboada loita por mellorar a súa imaxe na Liga e saír das últimas derrotas que baixan os ánimos do clube, pero o novo equipo que compite por segundo ano comezaba ben a tempada, o que lembra que hai que volver a esa senda o antes posible. Como dixeche ti, empezamos bastante ben, ganando 3 de 4 partidos. Ben, sin moito máis que decir, e a partir de aí houve un baixón, xa este o cuarto partido pareceme que perdemos, bueno, hai que seguir traballando. Esta fin de semana perderon por 1-0 na casa contra o Sober nun encontro que analizou o técnico. Foi un partido bastante igualado, donde xusto houve ocasións para os dos equipos e xusto despois dunha ocasión bastante clara nosa, nun contraataque desa mesma xugada nos meten o primeiro gol deles e a partir de aí todo foi de mar en contra, non fomos capaces de materializar as poucas ocasións que tuvemos e 1-0. O Sober despregou a veteranía que quizás non teñen aínda os do Relámpago. Aí sí que pecamos un pouco de inocentes moitas veces, xa que a plantilla é moi nova comparada co resto da Liga e notase neste tipo de partidos, a experiencia é un grado. O equipo vai medrando e facéndose aos poucos e agardan que aínda dea moito de sí en todo o que resta de Liga. Estamos nun grupo moi igualado con respecto polo que sigo un pouquiño dos demais grupos, non noso con 2-3 partidos que perdas ou que ganes, vas arriba, vas abaixo, varían moito, calquera lle pode ganar a calquera lle pode quitar puntos a calquera. Nos, ainda é o segundo ano que estamos, é verdade que a progresión é moi positiva, ainda que últimamente estemos algo estancados, pero creo que somos capaces de facer algo bonito. A vindeira fin de semana viaxan ata Quiroga, un equipo que estivo na cabeza e que despois dun baixón está nun momento de remonte.